Hola, eu son Carla, do IES Pedra da Águia, estou no Club de Lectura Araos, e vou presentar este libro, El Príncipe de la Niebla, que é de Carlos Ruiz Zafón. Con este libro fai unha trilogía, que tamén está El Palacio de la Medianoche, pero ten outro libro que non o temos ahora mesmo, non o teño comigo. Ainda que é normalmente máis juvenil, tamén escribiu para adultos, que está El Juego del Ángel. Bueno, vou vos falar do meu libro, El Príncipe de la Niebla. Trata dunha familia que, por culpa da guerra, ten que mudarse a unha nova casa. Naquela casa morrera o fillo do anterior dono. Claro, dende aquela hai un misterio naquela casa. E o protagonista, Mas, coa súa irmá Alicia, coñecen a un rapaz, Roland, que ten un misterio que nin el mesmo sabe. Bueno, no libro hai un personaje misterioso que nos, máis que nada, querenos decir que se lle de as débedas, tarde ou temprano vas ter que pagalas. Bueno, pois, nada máis. Recomendo vos o libro porque, aínda que ao principio sexa algo pesado, despois, como te enganches, non, hasta que o acabes, non paras. Pois que encontres de todo, ten cousas de amor, de misterio, cousas así, pois bueno, espero que vos guste, hasta a próxima.